luceiros degolados desangranse de ouro no mar. De par de nós a lúa fai ronseles infecundos. Mentras sonea a mareta vai folleando no libro das velas, irredentos velamios exhaustos resiñados a pendurar da cruz. Estrelas inconscientes mecanizan o ouseso tic-tac. A auga toda dos océanos ensumeuse nunha bágoa, e o pano branco do novo día enxugará os ollos do ceo.